hagan pasar un infinito. Teño unha amiga que soña moitísimo, unha grandísima soñadora. Sí. E cando non lle gusta o que está a soñar, sí, cambia de soño. Ah, sí? Sí. Queres saber como cambia de soño? Bueno, sí. Pois vai así. E cambia de soño. E cambia de soño. Os sonhos pode ser o que lle está a ocorrer a un. Que ben o estamos pasando, eh?